Na procura dos nomes da nosa terra subimos a montañas, andamos polas corredoiras e mesmo nos atrevemos a entrar dentro das cidades. Hoxe volvemos á beira do mar. Hoxe vou recoller o legado de algunhas persoas que naceron ao carón desta costa e que conservan como un tesouro a toponimia do lugar. Benvidos a este anaco do mundo chamado Baiona. Sempre que andamos á procura da toponimia dun lugar, é preciso atopar ás persoas que gardan este legado inmaterial como o maior dos tesouros. E ao preguntar pola contorna de Baiona, todos coincidiron en que un informante ideal era Lois Vilar. A primeira recollida que fixen de nomes do mar de Baiona foi co finado do meu avó, que xa morreu nos anos 80, pois xa pasou casi medio século. E nunha tardiña deume 100 nomes de aquí a Silleiro, entón despois a teima con outro compañeiro foi recoller ata os nomes do mar ata Guarda. Sempre se gustou, non? Non sei, é algo que ven na xenética, aínda que a xente diga que non, esa querencia polo patrimonio inmaterial que temos. E ademais que iso está debaixo do pano da cabeza das argaseiras e das perseveiras e debaixo da boina do sueste dos mariñeiros. Iso pérdese, non está escrito en ningún lado. Hai unha curiosidade que lle quero contar á xente, é que hai moitas persoas que se queren xubilar para ter tempo. Ti que vas facer cando te xubiles? Que son fruteiro, xubilámonos con 60 anos. E vou dedicar o tempo a recorrer Galicia inteira para recoller toda a talasonimia que poida. Entón ten que saber moito de nomes. Pódesme mostrar algún? Bueno, para conducirse no medio do mar os mariñeiros tiñan que guiarse, que é contradictorio, por terra, o que lle chaman eles as marcas, e ímolas mirar. Mira, Fran, os nomes do mar chamámoslle talasonimia, pero dentro de talasonimia unha das partes máis importantes son as marcas que os mariñeiros teñen por terra. Moitas son marcas que conoce todo o mundo ou son marcas que só coñecen eles para chegar o peixe. Para orientarse. Para orientarse no medio do mar nunha jamela dos anos 50 que non tiña ningún aparello electrónico dos que hai hoxe. Unha marca, por exemplo, dos centos que os mariñeiros tiñan na cabeza para poder chegar con peixe a Baiona, pois é a marca gorda, que é este monte de Peitieiros. Eles tiran unha liña imaginaria pola Virxe da Rocha, e isto pode chegar hasta Filadelfia, hasta o Caribe. Esa marca hai que cortala con outra, cunha marca que ven polo sur. Todos sabemos onde está a Guarda. Pois o segundo mojote de Santa Treja, aquí onde está o museo, tirámolo pola resbalar polo norte de Silleiro, e onde se cortan aquí este punto, esta laxe, que é unha laxe de 7 ou 8 graus de fondo, chámase a laxe da marca gorda. É cousas que se foron transmitindo de xeración de mariñeiro en xeración. Toda a cultura e a mariñeira tamén é unha acumulación de saberes que aproveitas de pais a fillos, de tíos a sobriños, de avós a netos, e saber acumulado. Hai marcas que en algún momento foron particulares dunha familia, porque un día de néboa que non había marcas por tal, largaron aparello para probar e toparon peixe, acharon peixe e marcaron para eles. Entón hai marcas familiares, a marca do Lojo, a marca do Judas, sí, son os alcuños de xente de Baiona. O bo de ir con Lois é que tes a información ao minuto, ao momento, fixádevos. Lois, onde estamos? Aquí, detrás destas toxeiras, está o Cabo Silleiro, o primeiro, o último gran cabo que ten Galicia polo sur. Para un profano, nós mesmos estamos mirando pedras, este día de media marusía que temos hoxe, escuma. Un percebeiro, un bo mariñeiro, aquí vai vos decir 40 ou 50 nomes. Estou lembrando ahora o último que se mira, que hoxe está reventando, é o Lobo, que xa é un topónimo onomatopeico, non? E se continuamos toda a costa, pois, a recollida de máis de 1200 topónimos en 30 km de costa. Estamos pasando pola Arquiña, que os de Baiona chaman a Pedra Alta, que foi onde apareceu a Virxe da Sela hai varios séculos. A seguir da Arquiña está Serreira, estamos aquí no puntal de Campo de Lume. E así, coa toponimia, poderíamos seguir ata Portugal. Onde estamos? Estamos ao pé do Atlántico en Porteselo. Imos falar cunha muller, hoxe vai para 83 anos, pero cando era unha moza, alá nos anos 50, o oficio dela era o de arjaseira. O do arjaso das algas. É eso mismo, recoller arjaso para vender e para estercar as patacas. Ah, moi ben, entón claro, ten que saber un montón de nomes. Vaiche dicir os nomes de onde recollían, onde secaban e onde jardaban. Pois imos a ver, veña. Estrella, trouxéchesme ao Porto, pero eu aquí barcos non che vexo, eh? No, aquí era Porto do Arjazo. Porto de Portecelo. Entón entendo que cada porto tiña o seu nome, non? Igual que cada zona para o arjazo. Sí. Entón había unha persoa que era encargada de ordenar, de distribuir cando se collía o arjazo, en que zonas e demais, non? Como se chamaba? Chamábase Tabulo Ribeireiro. Ribeireiro. Era o que daba a hora e as órdenes de dicir de aí para atrás. Hai que botalo aí. Unha vez que recollíades o arjazo, despois entendo que había que cargar ou secar ou facer algo con el. Primeiro cóllese no mar e logo bótase no tendal. Os tendais tiñan nome tamén, estaban divididos. Pois sí, cada sitio ten o seu, as laxes da luna, e logo aquí por baixo son os xeixos, non? Entonces, cada caseta, por exemplo, tiña un trozo, e cada un respetaba o seu. E logo, aquelas ali en riba, as dali, pois tamén igual tiña, respetaban Entre sí. Entre sí. E despois, por último, entendo que gardabades o arjazo nas casetas. O que a tiña, e o que non, aire libre. Como poiden comprobar, as xentes do mar gardan na memoria os nomes da costa como un mapa vivo. Aquí a toponimia é máis que a tradición, é ferramenta de traballo, guía entre as pedras, os baixos e as furnas, unha valiosa herdanza que marca o camiño no océano. Albino, ti desde cando és percebeiro? Porque entendo que levas nisto toda a vida. A partir dos 50, do 1957. Tes que ter unha pedra favorita. Home, a polveira era a favorita. Por exemplo, se dejara ir ao lobo, é unha das pedras que vais unha vez no ano, cando se vai, que moitas veces non se vai. Que é a punta esa máis que hai afora de Cilleiro, chamanlle lobo, e despois hai o lobiño, o pequeno tamén. Hai o lobo e o lobiño. E por que unha pedra é mellor que outra? Hai un refrán de vellos que dice: nin todas as pedras dan lapas, nin todos os campos producen igual. Exactamente. Pois as pedras pasan igual co percebe. Hai pedras que dan mellor percebe que outras na mesma zona. E de onde veñen estes nomes? De onde os aprendiches? Apréndense de xente vella, de antes. E esas pedras das que falabas pódesmas mostrar? Sí, home, Sí. Vamos ahora mismo. Por aí? Por aí. Veña, pois imos. A ver. Hai que ter tino aquí. A ver, Albino, dime nomes, porque eu quero anotalos, que son moitos. Vouche empezar xa por aquí. Peña. Rapagarallos. Rapagarallos. A Bombardeira. A Bombardeira. Os petóns da Bombardeira. A Xancada, a Dos Demos. O Curubeiro, a Arquiña. A Arquiña. O Peso. O Peso. A Rieira. Espera. A Xancada. Espera. Espera que non me vai chegar o folio, teño que A Polveira. Sí, o que queiras. A Bravas. A Bravas. A Atravesada. Boas, Vicente. Estou aquí en Baiona rematando a xornada e pensei: seguro que este home ten algo interesante que contarme, a que sí? Moi interesante, ademais, Fran, vouche falar do propio topónimo de Baiona, un topónimo que xa foi estudado polo profesor e académico Gonzalo Navaza, pero entre as moitas cousas interesantes, unha delas é que coñecemos perfectamente cando foi imposto, xa que nun documento do ano 1201 o rei Alfonso VIII, alias o Noveno, emitiu unha carta de poboamento para esta localidade na que lle cambiaba o nome anterior que tiña, que era o de Erizana en textos latinos e Erizán en textos galegos, polo de Baiona. A Baiona galega é eco da Baiona do País Vasco francés, Bayonne en francés. Seguramente estivo inspirada pola importancia que tiña no século XII o porto da Baiona francesa, non? Que chegou a ser o máis importante da Europa Atlántica. Pero tamén ten claras connotacións xacobeas, porque na Historia Turpini, que é un dos libros do Códice Calixtino, menciónase un milagre que acontece neste lugar chamado Baiona. Entón aquí é onde se xuntan pois a Baiona real coa Baiona literaria. Desde o punto de vista etimolóxico, Baiona está emparentado co termo vasco Ibai, que significa río, por tanto, faría referencia pois á desembocadura dun río. E no que corresponde a Erizana, desde o punto de vista etimolóxico, é moi probable que sexa un derivado de eritium, significado de ourizo, e, polo tanto, faría referencia á abundancia de ourizos de mar nesta zona do litoral. Piche, Fran, cantas cousas interesantes ten este topónimo. Pois moitísimas grazas, Vicente. Veña, ata a próxima. Chao. Unha vez máis, atopamos unha che de historias que nos falan do vínculo entre as persoas e o territorio. Lembrade, os nomes da nosa terra chaman por vós.